Bueno, primeiro de todo pedir disculpas porque, para empezar, estou enfermo. Onte decidí poñerme enfermo. Despois, eu comparado con esta xente non teño nin idea de podcast, básicamente. Pero como fixen administración e dirección de empresas e logo comunicación e logo tuve unha empresa social media, pois falo do que sei. E, por último, decirvos que, aínda que vai parecer todo moi complicado e chungo, é moito máis fácil do que parece. E, dito iso, vamos alá. Vamos falar de branding, que non é unha marca de brandy en sí. Nin de coñá, nin de bebidas alcohólicas, aínda que nos pode levar ao alcoholismo en sí. O branding ou marca, ou non sei como chamalo, en sí algo complexo porque non se pode palpar, non se pode tocar, non se pode ver, e iso significa que temos que plasmalo de algunha forma na nosa mente e nos papéis que é bastante complexa. O branding en sí, que veremos agora un pouco que é, busca comunicar a xente o que nós queremos comunicar, que de por sí supónse que xa o estades a facer, pero imos ver un pouco máis. Empezamos con esta personiña, e quero que colaboredes un pouco comigo. Quen é? Vale, estáis todos mal, todos mal. Tampouco. Aí te estás achegando. É a imaxe de Coca-Cola, de Nadal. E isto é unha das mellores mostras de branding e marketing, porque outras cousas que me esqueceu dicir. Marketing é ese conxunto de cousas nas que está dentro, das que forma parte o branding. Papá Noel, tal e como coñecemos hoxe en día, é un branding estupendo de Coca-Cola, cos seus cores e as súas cousiñas. O que vemos todos os anos por as rúas é a imaxe de Nadal de Coca-Cola. Sinto decírvolo, Papá Noel non existe, por menos non está nesta forma. E ese que se cae das ventás tamén. Mentras sexa vermello, e se é verde que bebistes demasiado. Sí. Que é o branding en sí? Pois, basicamente, o branding é unha promesa que, neste caso, aplicando o que facemos nós, e estamos facendo o 20. Nós, cada un de vos, nas vosas cousas, e isto tamén se pode aplicar a vosa parte persoal, que se chama personal branding, en que hoxe non a imos ver, tedes unha imaxe que queredes proxectar, que queredes decir. Eu son, pois, por exemplo, no meu caso, eu son un friki. Entonces, teño que proxectar, teño que facer chegar a xente esa imaxe de friki, nerd, gamer que pasa todo o día encerrado na casa e que non ten moza, ainda que logo sí que a teña. É algo que vos lle estás dicindo o 20 que sodes, neste caso como podcasters. É unha forma de decirlles o que poden esperar. É dicir, se vos facedes un programa de tebeos, o 20 ten que esperar a escoitar cousas sobre tebeos, e vos tedes que corresponder con eso que lle estades dicindo. É unha forma, e isto é moi importante, pero, bueno, isto é unha base casi empresarial, para os que me coñecedes xa sabedes que para min todo é unha empresa, de indicarlle ao 20 por que te ten que escoitar a ti e non ao resto. Todo isto tamén está dentro do branding. É dicir, se hai 20 programas de tebeos, ou de música, ou de arquitectura, tedes que dicirlle ao 20 ou a persoa coa que vos comunicades que é o que me diferencia a min e por que me tes que escoitar a min. E iso ten que ir implícito dentro desa mensaxe que lle estamos enviando dentro do branding. E, por último, evidente, un pouco agrupando todo isto que temos aquí, hai que decir o de quen son, quen quero ser, que mensaxe quero transmitir. Digamos que o branding é unha cousa que está dentro de vos, que vos sabedes o que queredes ser, onde queredes chegar, e o complicado é plasmala e facerla chegar ao resto da xente.
E responder a estas tres preguntas, en que parecen moi sinxelas, son moi complexas. Porque vos sabédelo, pero sodes capaces de expresalo dunha forma que quede por escrito e que se sea capaz de chegar á xente, porque vos sabedes que sodes o puto mellor podcast da contorna e que cáguese la perra, pero a xente ten que percibir eso. E quizá, tal e como estades facendo, non sodes capaces de facelo. Por iso é moi complicado, porque isto é un xogo de dúas partes. E vos sodes unha, pero a outra non a podes controlar. Unha forma moi sinxela de controlar todo isto, de buscar o seu lugar no mundo como empresa, que sodes, monetizades ou non, é a través do sistema SWOT, tamén coñecido como DAFO en castelán. O sistema DAFO plantexa 4 sectores ou 4 partes nas que dividimos así. Isto utilízase para todo. Estuve un ano en Dinamarca e utilicei para ir a compra. Ali estamos obsesionados con isto. Nas que mostrades, e isto é moi importante porque para calquer cosa que vaides facer vai vos servir para situar no papel, para ter patente o que sodes, o que non sodes e a onde queredes ir. Básicamente o DAFO son estas 4 cousas, do nome ven claramente do nome, debilidades, ameazas, fortalezas e oportunidades, onde debilidades e ameazas son as cousas malas, negativas, e fortalezas e oportunidades son as positivas. E daqui temos estas dúas que son as internas, que son as que podes controlar, que son as vosas. Podelo facer así, tal cual está aquí. E aí o que tedes que decir? Pois, por exemplo, o que vos pensades, evidentemente. Solo emitimos unha vez cada 2 meses. Solo, eu que sei, temos un micro, ou as cousas que para vos son negativas. E as ameazas, que son todas as oportunidades, que son estas dúas, son as do exterior, que son as que non podes controlar. Eu que sei. Sí, a plataforma desaparece, a xente non sabe que é un podcast, miña nai cortoume internet. Hai cousas nas que non se pode entrar e non se pode facer nada. E por outro lado temos as fortalezas e oportunidades. Que vos sirve todo isto? Isto fai vos unha idea de onde estades agora mesmo. Entón, vos quizás pensades que sodes o mellor podcast da contorna, pero unha vez que vedes isto, vedes que na contorna hai outros 20 podcasts que son mellores ou que teñen máis ouvintes ou o que sexa. Con isto sodes capaces, ou debería de ser capaces, de responder o que vimos con anterioridade. Por onde se empeza? Unha vez tendo claro isto, que non é pouco. Pois o básico, que é a imaxe. A imaxe, ainda que normalmente entendemos como primeiro de todo, que o logo, temos que entender tamén a imaxe como todo o conxunto de cousas. Por eso, ainda que o logo é o máis básico, e o que se sitúa na base da pirámide mascualaiana, non sei se existe ese verbo, estilo Maxwell, que fago aquí, evidentemente, está a web, que digamos que neste caso... Isto todo é aplicado ao podcast. Se falamos outras cousas, isto xa se nos vai das mans. A imaxe vista como o logo, que digamos que é o primeiro que se percibe de vos, e ten que ser xa unha aproximación ao que vos sodes. É dicir, se nesa imaxe hai unha sartén de cociña, ou o podcast non pode ser sobre tebeos ou sobre música, porque algo está fallando aí. Entón, esa primeira imaxe, que soe ser como, sí, sobre refritos, vale, xa está, pero esa primeira imaxe, aí, por exemplo, esa sería unha boa forma de ver como se pos unha sartén pensando en refritos, estás tendo en conta unha das dúas partes. Porque o 20, é dicir, joder, como mola, unha sartén, refritos, isto é a hostia. Pero o 20, cando ve unha sartén, non está pensando eso. Entón, cando estás intentando transmitir esa imaxe, estás fallando nunha das dúas partes. Ok, a imaxe como imaxe, a web como que estades transmitindo no concepto, que digamos que é como se fora o vosso traballo, o conxunto de cousas que facedes, e, por último, as redes, que digamos que son as vosas vías de comunicación. Se fora noutro caso serían outras formas.
neste caso son as redes. E isto todo, digamos que ten que ir seguido por un fío, por unha línea, por un formato. Exemplo práctico. O meu propio logo. Traballadísimo, me dúas tardes. Xa vos digo que eu desto non sei a teoría e por eso mola tanto saber e non facer. Que buscaba con isto? Pois, basicamente, eu o que fago son 3 partes. De aí os 3 cores. Entonces, temos por unha parte a parte da podcast, temos por outra parte a parte do vídeo e temos por outra parte a parte do blog. Que digamos que é o que intento transmitir e un pouco o que se ve tanto na imaxe, o sea, tanto no logo desde ese momento, como logo no blog, redes sociais, etc. Digamos que partimos desta base, apoyámonos xa na propia imaxe de que é do que queremos transmitir. E o conxunto de cousas é o que vai facer que a miña imaxe, é dicir, o conxunto é o que forma a miña imaxe. Logo, temos que saber adaptar esa imaxe, é dicir, xa non tanto como diseño, senón como para todo, é dicir, esa imaxe ten que ser posible de ver en diferentes formatos, e cando falo de imaxe non estou falando da imaxe do logotipo, senón estou falando do que sodes. Entón, tedes que ser capaces de levala a cada unha das partes que tedes que as que queredes chegar. Entón, se a vosa imaxe é de, non sei, que imaxe queredes proxectar? De arquitectos que máis ou menos explican cousas e fan cousas chachis, tedes que saber levar a cada unha das cousas que facedes. Entón, non pode ser que o programa sexa así, pero que logo utilices Instagram para poñer as cousas solo con nome, porque entonces deixades unha parte do mensaxe sin introducir, xa que a xente solo polo nome, a xente que siga o vosso programa, que é xente que se está introducindo ou que non coñece todo, vai perder parte da mensaxe. Entón, é un pouco o tema de que sexa adaptativo, no sentido de que ten que servir tanto para a xente que o coñece como para a xente que non. Ten que valer para as dúas partes da moeda. Ben, vou un pouco rápido porque son 20 minutos, como decía o Xío, pero se tedes dúbidas podes levantar a mão. A imaxe para todos, non? Se vos esa imaxe no teu feed, por exemplo... Tú tes, é dicir, hai un traballo que faz ao principio que é onde te defines. E unha vez que te defines, tens que ser fiel a esa imaxe en cada unha das cousas que fais. E esa imaxe, para ser fiel a ela, tens que ser capaz de adaptala. Entonces, eso requiere un traballo, porque, e máis agora, digamos, e sobre todo nós que somos medios de internet que están en todas partes, e internet cada vez son máis cousas. Entón, eso supón saber adaptar o que queres expresar a cada medio e a cada forma pola que expresas. Entón, se un podcast vai ser dunha forma, que digamos que é o principal, e aquí vai ser onde resida o forte da vosa imaxe. Pero tedes que ser capaces de adaptala a cada un dos medios que utilicedes. Entón, se é un podcast, pois máis ou menos, digamos que o que non vai mudar porque é o voso core, é a vosa base, pero se utilizades para Instagram, redes sociais, facer un vídeo, tedes que ser capaces de seguir transmitindo esa imaxe, esa marca, eso que sodes, a través desos novos medios. Entón, isto supón un traballo, no sentido de que si vos no podcast explicades cousas de forma verbal, tedes que ser capaces de forma visual, cando facedes un vídeo, de explicar o mesmo. E de forma visual non sirve solo con falar. Implica un traballo que non ten que ser necesariamente como poñes a montar gráficos 3D e cosas así, pero sí que un traballo de explicación que vaya na mesma línea. Porque senón estás perdendo unha parte da vosa imaxe que somos así, no momento en que chegades a outro medio deixa de ser así, e hai unha parte dos vosos ouvintes que xa non a perciben así. Entón, xa estades modificando o branding, xa estades modificando a forma en que se vos ve. E a parte comunicativa. Básicamente composta por como expresades, que expresades, onde expresades e a quen expresades. Entonces, básicamente, como? Tedes que definir unha forma de expresar a vosa mensaxe. Somos formais, somos máis abertos e de que forma ides expresar o vosa mensaxe.
ademais de outros factores. Pero vamos, o máis básico é saber. Ides tratar aos vosos ouvintes de vostede, ides tratar de tú, ides poñer cousas en plan risotada ou vai ser algún trato máis formal. Eso, digamos que entra dentro do como que define a vosa marca dentro da comunicación, que digamos que é o máis importante aquí porque ao final todo o que estamos facendo é comunicar. Que comunicamos tamén, se isto é de arquitectura, toda a arquitectura, entran tamén as cousas que se fagan de modificación de arquitectura, se isto é de cómics, todos os cómics, os autoproducidos, os noutro idioma. Que sodes? Como comunicades? Que isto, por exemplo, é importante definirlo antes no sentido de que pode ser que haxa cousas que non tedes no podcast, pero que sean relacionadas e que vos guste comunicar. Tedes que definilo. E ata onde? Porque cada día hai cousas novas que se pegan máis con outras, por decirlo así. Entón, por exemplo, se sodes alguén que fai un podcast de arte, están os videoxogos dentro desa parte de arte polo diseño? Non, si, ata onde? Se os arquitectos, moitas veces igual, o diseño que se fai en videoxogos son outras cousas. Todo iso hai que definilo para saber exactamente que é o que somos. Onde? En que non é necesario utilizar todas as redes, e máis, eu espero que non utilicedes nin todas as redes, nin todos os medios, porque non ten sentido. Non ten sentido que utilicedes canles que están pensadas exclusivamente para, eu que sei, por exemplo, Pinterest. Pode ter sentido, pode non, tedes que decidilo, pero non é necesario utilizar todas as canles. Cando, que veremos a continuación, tamén moi importante saber cando vamos a falar coa xente, antes do podcast, despois do podcast, vamos a decir ya antes de que vai falar ou solo despois. E por último, a quen nos diriximos? Solo a nosa audiencia, a audiencia potencial, a todo o mundo en xeral. É dicir, queremos solo que nos lea, que nos siga en Twitter, por poñer un exemplo, os que nos escoitan, ou queremos que nos sigan todos? E cada cousa ten os seus beneficios. É dicir, non pensedes que por dirixirse ao mundo xa gañamos a guerra. Non. Porque se nos diriximos aos nosos ouvintes, ides poder falar con eles de cousas que se falaron no último podcast. Mentras que non ten ningún sentido decirlles, como dixemos no último podcast, si o voso idea dirixirlos a todo o mundo, porque todo o mundo non ten a necesidade de escoitar o voso podcast. Por favor, desaloja la sala. Entonces, esto que acabo de decir, e en conxunto xeral, pero digamos que a comunicación que é o importante do que facemos, a mellor forma, e vamos, isto sería casi imperioso, de funcionar é con calendario. É genial, un calendario. Por que un calendario? Porque vos, na vosa vida diaria, tedes 1000 cousas na cabeza. E non tedes por que ser conscientes do que pasa en cada momento. Entón, unha vez que tedes definidas as cousas, o primordial é que as organicedes. E que unha vez que sabedes o que, saber facer cando ides facer, como ides facer, que tamén supón que o tedes de antes. Entón, por exemplo, estos son os días nos que se vai emitir o podcast. Porque sabedes que vai ser eses días, porque tedes plantexado así. Entón, sabedes que estos días van ser os que gravedes o seguinte. Entón, teredes que ter consecuencia no sentido de avisamos antes, non avisamos, que facemos. Sabedes que estos días van a ser os que ides poñer unha noticia no Facebook, no Twitter. Entón, tedes que buscala, terá preparada para que chegue ese momento e facelo. E, evidentemente, tedes que ter en conta festivos locales e outras cousas que son moitas veces tamén se nos esquece. Pois é moi importante mirar o calendario. E en conxunto, basicamente, o branding o que intenta expresarlle ao mundo o que quero vender e como. Bueno, quero vender partindo da base empresarial, no sentido de que queredes expresar, que queredes que chegue a todo o mundo. Cal é a imaxe que quero que chega a todo o mundo cando estou expresando? Son enrollados, ou serios, son un podcast solo para isto? Que son? E, finalmente, como a transmito? Que tono, que podo ser enrollado e transmitirlo de forma formal, ou podo ser moi serio e ser informal ao transmitirlo. Básicamente, en conxunto, é o que fai o branding. E hasta aquí.